Naceu en Vigo, ten 47 anos de idade, está casado e ten 2 fillos, é diplomado en Maxisterio, sempre estivo vencellado ao ensino. Foi profesor de inglés, de galego e de lingua española no Colexio San Xosé de Teis, en Vigo. Afiliado ao BNG no ano 90, foi concelleiro de Vigo entre os anos 95 e 2005. Desde ese último ano e ata maio de 2007 foi director xeral para o deporte na Xunta de Galicia co goberno bipartito de Touriña e de Quintana. O noso convidado de hoxe, desta noite, tamén foi membro do Consello Nacional do BNG, voceiro do Bloque en Vigo e tenente de alcalde nesa cidade. Don Santiago Domínguez, boas noites. Boas noites. E benvido. Moitas gracias. A Asamblea do BNG en Vigo vende designar, e ademais co 96% dos apoios, dos sufraxios, un novo Consello Local que reparte o poder 50-50, poderíamos dicir, o que é algo bastante novedoso en Galicia. 11 representantes da UPG, 11 das outras correntes, con Manuela Rodríguez Pumar como responsable comarcal. Vigo is different? Non, eu non penso que Vigo sexa diferente. Eu creo que en Vigo e na comarca viguesa hubo responsabilidade por parte de todos de iniciar este período posasamblear donde hai que renovar lóxicamente todos os cargos, tanto comarcais como locais. Eu creo que por parte de todos o que hubo a responsabilidade de chegar a acordos para seguir traballando dentro do BNG e seguir traballando polo que a comarca e polo que Vigo en estes momentos precisa. E eu podo decir con satisfacción que foi un proceso moi tranquilo, donde eu creo que todos, evidentemente, cedimos e todos puxemos en riba da mesa o máis importante, a nosa unión para traballar dentro do BNG pola comarca e por Vigo, e polo tanto non só foi en Vigo, hubo outras comarcas no país que tamén ten acontecido isto, e eu creo que eso significa que os homes e mulleres do BNG seguimos tendo claro cales son as nosas prioridades, e non son outras que traballar ali onde estemos, non? Por este país. Como se tomaron en calquera caso os seus compañeiros de Mais Galiza, corrente liderada por Carlos Aymerich, esa decisión súa de ir un pouco por libre? Non foi unha decisión por libre. En MaisG se tomou a decisión de que, evidentemente, se foran respetuosos coas decisións que tomáramos ali en cada unha das comarcas, e hubo compañeros e compañeras de MaisG que foron sós en algunha comarca, houve outros como Vigo que foron unitariamente, houve outros que decidiron, por as circunstancias, non presentarse ou non participar nestes procesos comarcais e locais, e non hubo ningún problema. Aquí ninguén vai por libre, simplemente que nós o que pensamos en Vigo era que había unha predisposición por parte, en este caso, da UPG, de chegar a acordos, de que a cousa estuvera, pois, que se respetaran as sensibilidades que hai dentro do BNG, e así se fixo, e evidentemente non podíamos por menos que aceptar, digamos, a invitación a traballar conxuntamente, non dentro do BNG. Visto que Mais Galicia non acaba de definir se quere seguir dentro do BNG ou non, nos últimos días temos visto que as mocidades de Mais Galiza piden sair do partido. Esa fórmula de reparto o 50% sería exportable de Vigo, sería exportable a outros puntos da comunidade, mesmo a toda a comunidade? Eu penso que na última asamblea do Bloque Nacionalista Galego quedou claro isto, non? Eu creo que quedou claro que en estes momentos o Bloque Nacionalista Galego está constituído por dúas sensibilidades, que todas as dúas sensibilidades eu creo que temos o mesmo objetivo, de traballar por este país, transformar a sociedade galega, e eu creo que eso ten que contemplarse. Pero non se está a contemplar, non? Bueno, eu creo que hai un camiño onde o importante é que se contemple, e o importante é que cheguemos a puntos de acordo. Pero, en todo caso, eu creo que o importante é que nos expresemos e digamos as cousas que temos que decir ali, onde os organismos os que nos temos dotado temos que decilas. Eu nunca son partidario de falar das cuestións internas do BNG para ningún medio de comunicación, non o vou a facer hoxe tampouco, pero creo que hai cousas a las que temos que traballar e que temos que avanzar. Pero, independientemente de que haxa sensibilidades e que haxe, evidentemente, estrategias, opinións distintas de como afrontar certas cuestións, eu creo que hai unha cousa que queda fora de toda dúbida. O Bloque Nacionalista Galego sigue sendo hoxe un instrumento e unha ferramenta absolutamente imprescindible e necesaria para este país, para que ali onde teñamos representación e onde temos representación os intereses de Galicia sigan sendo defendidos, se siga escoitando
as necesidades que ten este país, e eu creo que iso é máis importante, que entre todos temos que conseguir que esa ferramenta siga precisamente sendo útil e respondendo ás necesidades que Galiza ten. Pero a verdade é que noutros puntos da comunidade están sucedendo cousas ben diferentes do ocurrido en Vigo, por exemplo, no Concello Coruñés de Teo, onde o seu alcalde Martiño Noriega, do escindido Encontro Irmandiño, segue como alcalde en minoría e sen o BNG. Eu repito, non vou a facer ningún tipo de valoración das decisións que outros compañeros ou compañeras tomaran ou vayan a tomar. O farei, lóxicamente, nos organismos internos e, polo tanto, eu respeto absolutamente calquer tipo de decisión e non é un medio de comunicación no que eu a expresar o que pense, digamos, das decisións que se toman ou non se toman dentro do BNG. A todo isto, que cree vostede que debe facer máis Galiza? Bueno, tampouco lle vou a decir eso. Hombre, non me vai dicir nada. No, evidentemente que non. Repito, o día 11 Mais Galiza ten unha asamblea. Va a acudir vostede? Sí, por suposto. Como membro de Mais G vou a acudir e aí será donde Santi Domínguez exprese a súa opinión do que creo que ten que facer Mais Galiza. Pois cambiamos a pregunta. Que cree vostede que vai pasar nesa asamblea do día 11 de marzo? Non o sei. Eu non teño esa bolita de cristal. Non sospeito nada. Eu sei que hai unha decisión que si é mayoritaria de que Mais G se constituya en partido político. Eu evidentemente refrendo esa opinión. Creo que despois de unha experiencia de traballo conxunto dentro da corriente, eu creo que é o momento de dar o paso para que nos organicemos como partido político e Mais G teña ademais a autonomía necesaria e suficiente para trasladar tamén á sociedade o que Mais G como partido político pensa, para trasladar tamén as nosas tesis, pero logo despois, se me pregunta por si Mais G vai decidir quedarse ou sair fora do BNG, eu evidentemente non lle podo decir. Eu teño a miña opinión, eu defenderei, iso si lle podo decir o que eu vou a defender, pero os argumentos os darei ali, vou a defender que Mais G permanezca dentro do BNG, pero lóxicamente o que vai pasar non o sei, será a decisión mayoritaria, non? Dos afiliados de Mais G o que decidan, non? Deixemos, se lle parece, a situación no BNG, falemos das súas relacións co alcalde socialista de Vigo, Abel Caballero. Vostede exixía unhas cantas cousas de inicio para entablar negociacións para aprobar os orzamentos da cidade, semella telas cumplido, pero logo puxo tres condicións, ademais innegociables, para dar o seu visto bo a esas contas, que destine unha partida de 5 millóns de euros a emprego directamente, que destine 1 millón de euros máis a políticas sociais, que reforme o mercado do Berbés e construa o Centro Social de Amiñoca. Como marchan esas negociacións? Bueno, pois en estes momentos hai unha contestación, mesmo por escrito, do alcalde a estas pretensións do Bloque Nacionalista Galego, donde, lóxicamente, se nos di que sí, que se aceptan, e, lóxicamente, o seguinte paso nos lle trasladaremos xa concretizadas as partidas, e non só esas tres, sino outras xa de índole menor que lle trasladaremos ao goberno, e a partir de aí, lóxicamente, o goberno terá que refacer os borradores, o borrador último que nos enviou para contemplar eso. No momento que o goberno refaga ese borrador e non lo presente contemplando isto que se acaban de decir que está aceptado, pois empezaremos, lóxicamente, o normal, a aprobación inicial dos orzamentos. Se non se contempla o que nos decimos, haberá un momento en que nos exixiremos que se contemplen, senón, evidentemente, non os vamos a aprobar. Pero eu creo que en estes momentos o máis importante é que hai un camiño xa andado, hai un camiño que eu creo que o alcalde e o goberno local recoñece que tiñamos razón, no sentido de que en estes momentos e no momento de crise que asola tanto Vigo como a súa comarca, con máis de 36.000 parados, con familias pasando mal, eu creo que o goberno local se deu conta de que tiñamos razón cando decíamos que o que hai que priorizar en estes momentos é a creación de emprego e dar cobertura aos servicios sociais básicos. En todo caso, daba a sensación de que podían pedirlle vostedes a lúa se querían o señor Caballero que ia dicir que sí. No, pero que nós, dende o BNG, nunca pedimos a lúa, non? Nos pedimos simplemente desde o primeiro momento en donde se plantexou
abrir non a discusión os orzamentos, non pedimos a lúa, nin pedimos cousas que non respondan ás necesidades da cidadanía. Eu falo, e a xente do BNG falamos coa xente na rúa, e hoxe a xente na rúa está moi preocupada porque está vendo que, por un lado, tanto o goberno da Xunta do señor Feijóo como o goberno do Estado do señor Rajoy están recortando servicios básicos e elementais. A xente está moi preocupada, ten medo, porque vai haber que pagar a sanidade, polo que por aí nos dicen, tanto o señor Feijóo como o señor Rajoy. Ten medo porque se dá conta de que na súa casa e nas súas familias hai, en moitos casos, xente, ningún membro da súa familia traballando, hai xente que se lle acaban as prestacións. Vostede fixo en calquera caso a traslación virtual de que faría o BNG se estivera agora no goberno central, porque claro, cando un se encontra cun déficit dun 8,51%, ten que sacar de algures 45.000 millóns de euros, tampouco é doado, non? Non é doado, pero o señor Rajoy sabía perfectamente, e que non nos diga que non sabía a estas alturas con que déficit se iba a encontrar. O señor Rajoy e o señor Feijóo falou en campaña electoral de cousas completamente distintas ás que está aplicando agora, sabendo que se viña encima. Pero que faría o BNG? Por suposto, non esta reforma laboral que se acaba de facer. E non, por suposto, recortar en servicios fundamentais e básicos. E, sobre todo, non subir o IRPF precisamente para incidir en aqueles sectores económicos menos favorecidos. Que faría o BNG? Evidentemente unha política primando a creación de emprego, primando o apoio e a financiación aos pequenos e medianos empresarios do noso Estado e do noso país. Faríamos, evidentemente, unha política non para abaratar o despido. Hai algo que por sentido común nos di, é dicir, como vamos a crear emprego cando lle facilitamos aos empresarios, aos grandes empresarios, non só que podan despedir máis barato, sino que podan incluso rebaixar os salarios dos traballadores e traballadoras de xeito prácticamente unilateral? Nós non faríamos esa política. Hai que recortar, pero mire, hai que recortar, en primeiro lugar, racionalizando as administracións públicas. Para que siguen existindo hoxe por hoxe as diputacións? Por poñer un exemplo. Hai que racionalizar sacando gastos, evidentemente, de donde a cidadanía non lles chega esos recortes, é dicir, sacando gastos militares, sacando gastos moitas veces de protocolos e relacións que se siguen sin entender, non nos vamos a meter ahora xa coa monarquía e demais, pero que tamén, e sobre todo, incidindo en que a gran banca, que foi a que de cartos de todos os españois, os galegos e galegas, se lle meteron para poder sobrevivir, a gran banca hai que obrigarlle precisamente a que abra líneas de crédito que apoyen o pequeno e mediano comercio, os pymes e, sobre todo, que fundamenten o consumo. Esas son as políticas que hai que facer e non, evidentemente, unhas políticas de recortes nos servicios básicos. E hai outra cuestión, que o Partido Socialista tamén é cómplice, política fiscal. Seguimos sin ter unha política fiscal progresista e progresiva no sentido de incidir nas grandes fortunas, incidir nos que máis teñen. E en estes momentos esas políticas non se está facendo. Hai que ver. Cando aquí se dice que non hai outro remedio, que Europa nos dice que temos que facer isto, non. Vexamos para outros países que hai moito tempo que están facendo políticas de incentivar precisamente o emprego e de incentivar precisamente esas pequenas economías para que funcione o consumo, como lles está indo. E como lle está indo a toda a zona europea que apostou desde hai moito tempo por políticas neoliberais que evidentemente están resultando absolutamente nefastas. Volvemos aos orzamentos de Vigo. Vostede dixo en referencia a un posible pacto de goberno con Abel Caballero que tras a aprobación dos orzamentos xa se vería. Esa coletilla de xa se verá despertou ampollas, non? Causou ampollas. Cando un fala nunha rolda de prensa, lóxicamente, non? Ou os periodistas transcriben tal cal o que un di, ou se pode dar interpretacións. Non. Vamos a ver, a mí me preguntan, e que pasa co pacto de goberno? E eu dixen, vamos a ver, en estes momentos, e o dixen claramente, a folla de ruta do Bloque Nacionalista en Vigo non contempla un pacto de goberno. Nos en estes momentos, para nós, o primeiro que hai que facer é aprobar uns bons orzamentos para a cidade. E o BNG ten demostrado que sabe como facer uns bons orzamentos e que, evidentemente, o goberno local tamén se deu conta de que o BNG, facéndolle caso ao BNG, evidentemente, os orzamentos son mellores. Non o digo eu, o dixo o alcalde, digo que dixo el públicamente, non? Que coas nosas aportacións os orzamentos iban a ser mellores.
E aí remata o acordo que podamos ter co Partido Socialista. A mí me pregunta, e que vai pasar en un futuro? Claro, eu dixen, home, eu, desgraciadamente para min, non sei, non teño esa capacidade de adiviñar o futuro, non sei que pode pasar no futuro, pero que quede moi clariño. A Asamblea de Militantes do BNG decidiu no seu momento non formar parte do goberno municipal e esa decisión que está vixente en estos momentos. E de verdade que dentro do grupo municipal do BNG e do BNG en Vigo non contemplamos en estes momentos ningunha outra, digamos, posibilidade. Que pode pasar dentro de 6, de un ano, de 2 anos? Home, eso sí que non yo podo decir, non? Que lembra Santiago Domínguez da súa etapa como director xeral para o deporte? Home, foi unha etapa, sin dúbida alguna, moi especial para min, non? Eu sempre son, e fun, e son, e seguirei sendo un home amante absolutamente do deporte. E cando un entra en política, bueno, pois a verdade é que poder incidir sobre o deporte de todos os galegos e galegas, pois a verdade é que foi unha etapa moi satisfactoria. E sobre todo por as cousas que en estes 2 anos que eu estuve, pois se puxemos en marcha, non? Eu recordo as seleccións galegas, tanto de fútbol como de balonmán, masculina, femenina, baloncesto. Recordo con especial tamén gusto que por primeira vez Galiza tuvo un equipo profesional de ciclismo. Recordo que lle dimos unha volta absoluta a todo o que significaba o deporte escolar. Recordo que por primeira vez na historia do deporte, bueno, pudemos establecer, digamos, unhas pautas para racionalizar o gasto en canto a subvencións ás federacións e propiamente os clubs. Me acordo a potencialización que lle dimos ao deporte femenino e ao deporte dos discapacitados. Por primeira vez, cando nos entramos nas subvencións, había unha discriminación positiva. É dicir, discriminamos positivamente os clubs femininos e aos clubs e aqueles deportistas que discapacitados. Non? Vostede, ademais, é entrenador nacional de baloncesto, fundador, se non me trabuco, do Clube Baloncesto San Xosé, non? Deso tamén sintes orgulloso? Home, sí, eu no Colexio San José da Guía en Vigo, pois, bueno, dende o ano 85 ata que tuven que deixalo por a miña práctica política, pero sigo sendo profesor dali, en excedencia, pois sempre unha das miñas teimas, independientemente do carácter educativo, era o deporte, non? E aí, pois, a verdade é que había unha moi boa tradición en ese colexio de baloncesto femenino, sobre todo, e aí sí que con un grupo de pais entusiastas, pois, fundamos un club que sigue existindo e que en algún momento incluso, pois, conseguiu éxitos tamén a nivel local e provincial importantes, non? Oia, como se come un nacionalista como vostede dando clases de lingua española? Bueno, como deu vostede? Non se come de ningún xeito, é algo moi normal. Alguén pensa que os nacionalistas que, por suposto, defendemos por riba de toda a nosa lingua, somos excluyentes coas demais linguas. Non, non, para nada. Eu daba as miñas clases de lingua española en español, daba as miñas clases de galego, por suposto, en galego, e daba as miñas clases de inglés en inglés, porque, entre outras cousas, o que pretendía é que en cada unha desas linguas os alumnos e as alumnas tuveran esa capacidade de expresión tanto oral como escrita, que é o que se pide nunha lingua. Entón, vostede é trilingüe, como o modelo que puso en marcha Núñez Feijóo. Sí, pero a diferencia do modelo de Núñez Feijóo, eu son unha persona non trilingüe, son galego falante, inda que, lóxicamente, me relaciono en castelán cando é necesario e en inglés, evidentemente, tamén cando é necesario. Pero a diferencia dese modelo trilingüe, o modelo que defendo eu e os nacionalistas é un modelo que o que pedimos é que, precisamente en Galiza, donde hai dúas linguas oficiais que son o castelán e o galego, que o galego ten que ter absolutamente todas as mesmas capacidades e os mesmos apoios e chegar ao mesmo nivel que está hoxe o castelán. E por eso, algúns nos tachan aos nacionalistas de excluintes cando é todo o contrario. É dicir, en Galicia hai dúas linguas oficiais e hai unha, que é o castelán, que evidentemente está todavía hoxe moito máis apoiada e moito máis por riba do que a outra lingua oficial, que é a única que é nosa, propia dos galegos e galegas. Os seus orixes como político remótanos á época de erga, de estudantes revolucionarios galegos. Vostede dos que cree que a medida que pasa o tempo un vai sendo máis razonable, máis moderado e menos revolucionario?
No, eu creo que non é cuestión de ser máis razonable. Eu creo que hai moitísimos mozos e mozas que están traballando en organizacións políticas, ecoloxistas, ONGs, que teñen o seu valor e que son tan razonables como podo ser eu. No, pero digo porque non se pode vivir nunha permanente revolución, non? Pois eu non estou de acordo. Eu non estou de acordo. Mal día cando perdamos ese carácter revolucionario que temos que ter. Ahora, a revolución, evidentemente, se pode entender de distintos xeitos cando un ten 16 anos que cando un ten 47, como é o meu caso. Pero creo que ese espírito revolucionario non nos debe abandonar nunca, non? Porque para min revolución significa precisamente non estar de acordo co sistema, por o sistema, non estar de acordo realmente con que todo ten que ir porque sí, sino que eu son dos que aposta en política por transformar a sociedade, por transformar dentro do que cada un pode o seu entorno, e para iso hai que ser revolucionario. Máis tarde sería vostede presidente en Vigo do movemento de estudantes cristiáns galegos. Segue vostede sendo cristián ou non? Sí. Eu son crente. É practicante? Eu son crente, practicante coas miñas incongruencias, pero evidentemente eu son cristián, son crente. Dende moi novo estuve ligado aos movementos tamén revolucionarios dentro do cristianismo. Eu me defino como un cristián de base, que non comulgo nin coincido con plantexamentos de igrexa que creo que están absolutamente fora de toda a realidade, pero si son crente polo que significa do mensaxe, da mensaxe evangélica, que creo que é unha mensaxe moi revolucionaria e que, por desgracia, eu creo que a xerarquía hoxe católica pois todavía non deu ese paso revolucionario que tiña que dar. Cal é o soño, por último, de Santiago Domínguez? Ser alcalde de Vigo? Ser alcalde de Vigo é un soño. Evidentemente, eu creo que para todo vigués que está en política é un soño que, polo que eu, evidentemente, e porque a miña organización mo pediu, eu me presentei 2 veces. Ahora ben, despois de presentarme 2 veces, si me dice, lle gustaría ser alcalde da cidade de Vigo? Eu creo que sí, claro que me gustaría, mentiría se non o dixera. Que ocorre? Que, bueno, que un tamén ten que aprender aos pasos determinados que deu nun momento e ten que aprender que, lóxicamente, a cidade de Vigo decidiu o que decidiu e, polo tanto, eu decía moitas veces cando o portavoz do Partido Popular nos primeiros meses do anterior mandato decía, no, es que el señor Abel Caballero non é el que manda su vicealcalde. E eu lle decía, no, eu sería alcalde da cidade de Vigo cando a cidadanía me vote para ser alcalde. De ningunha outra maneira eu estou disposto a serlo. Pois, don Santiago Domínguez, gracias por vir desde Vigo, gracias por estar connosco e ata unha vindeira ocasión. Boas noites. Boas noites. E vostedes xa saben que teñen unha cita aquí en Popular Televisión Galicia, Nove Acción, de luns a xoves, a iso das 9:30 da noite. Que pasen unha feliz xornada, o que queda dela.